Benvidos, benvidas a outra sesión plenario. Benvidos, benvidas á 14ª sesión plenario, a última sesión desta primeira rolda, neste concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. E, como sempre, para xogar con todos nós e para ser o xuiz das nosas preguntas, o xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tibor en Meira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boa. Moi boas, que tal estamos? Pois aquí emocionados, porque estamos xa completando o quadro, completamos o quadro, estamos a piques de cerrar esta primeira rolda de sesión plenario. A primeira ronda. Dice pronto. E hoxe, para rematar esta primeira rolda, pois temos, como sempre, a dous concursantes de luxo, de excepción. En primeiro lugar, imos ir ata Lourenzá, porque ali está pois un dos activos importantes do Atleti, directivo do Lourenzá e gran aficionado do noso fútbol. Oscariño, que tal? Moi boas. Moi boas. Aquí estamos dando unha volta. Como vai esa temporada do Lourenzá este ano en primeira regional? Bueno, pois vamos a ir tirando. Agora estamos tendo bastantes baixas neste inicio de segunda volta. Os resultados non están sendo moi bons, pero bueno, confiamos plenamente nos rapaces en que salven a temporada mantendo a categoría. Pois todo un clásico, o Atleti, o Lourenzá no noso fútbol e tamén nos últimos anos é un clásico a Sociedade Deportiva Antas, ese proxecto de fútbol feminino que tenta sobrevivir tamén no noso fútbol. E hoxe imos ata ali porque unha das súas xogadoras, máis en concreto a súa capitá, vai ser hoxe a nosa concursante. Nuria Louzao, que tal? Moi boas, Nuria. Boas. Como vai esa temporada do Antas? Andades aí sobrevivindo nesa primeira galega? Como estades levando, Nuria, dende dentro? Bueno, como dixeches, sobrevivindo, a verdad. Pois este ano, a verdad, que toca sufrir. Porque, bueno, estamos pouquiñas rapazas e nada, a ver se damos aguantado acabar a tempada po ano, pois veñen nenas de abaixo que, bueno, pois eu creo que vamos a, seguro que, bueno, baixando seguro, pero bueno, vamos a intentar volver outra vez a subir. Pois claro que sí, esas nenas que veñen de abaixo é un bo motivo tamén para seguir e tentar sobrevivir e salvar a Sociedade Deportiva Antas como debe ser. Pois, en máis, están presentados os participantes, imos comezar esta 14ª sesión plenario. Xa sabedes, 5 preguntas por persoa, o a que máis acerte accede a oitavos de final. Imos comezar ca primeira rolda e vai comezar no seu turno na súa quenda Oscariño. Esta vai para ti, Óscar. Leva as do Milán. Cales son as dúas cores principais da camisola do Cazás? Dalle. Negro e vermello. Sí, señor, resposta correcta. Igual pegaba máis que vestiran como o Rubín Cazás, pero bueno, visten que as do Milán. Xa o escudo se parece algo, Sí, xa o escudo do Cazás é prácticamente clavado, case unha réplica do Milán. Non xogan en San Siro, xogan no Catro Ventos, pero tamén moito mérito desa xente da SD Cazás. Imos ca pregunta para Nuria, que tamén vai con pista incorporada. Levan medias cas cores da Abella Maya. Que cores ten a primeira equipación do Incio? Dalle, Nuria. Amarela e negras. Pois sí. Perdón. Resposta correcta tamén. Eles queren volar como a Abella Maya para volver a segunda e, bueno, a verdade é que están aí nos postos altos de clasificación. Resposta correcta. Pois aí está o Incio pelexando por volver á segunda regional e cas cores tamén que trae, por exemplo, xe o noso colaborador plenario con estes letras destacadas de Hermo en amarelo e o fondo negro, as cores da Abella Maya. Eu para volar como a Abella Maya teño algo complicadete, teño complicadete. A ver que poñer motor.
Sí, sí. 1-1, imos agora pola segunda. Vai para os Cariño. O primeiro equipo do Castro e o seu filial xogan co mesmo tipo de equipación como locais. Dalle. Sí, eu digo que sí. Non Vale. sei, pero digo que sí. Por resposta correcta, sí, señor. Sí que xogan ca mesma equipación que, bueno, é casi na súa totalidade vermella. Bueno, eu teño que conocela que patrocinos tanto na camiseta con ermo como no pantalón co logo do tipo. Se non lle lo sei, matan. Pois, efectivamente, Sí. noutros equipos igual máis doutras categorías sí que se leva iso de que pois o filial leve outro patrocinador ou outra vestimenta, pero neste caso, no Club Deportivo Castro, é a mesma para as súas categorías. Resposta correcta para Oscariño. Vai outra para Nuria, que tamén é de sí ou non, de responder sí ou non. Os irmáns Varela, que xogan no Racing Villalbés, fan anos o mesmo día. Dalle. Ni idea, pero bueno, se son irmáns, pois vou dicir como Óscar, sí. Xa, correcto. É correcto porque son difíciles de distinguir, que son gemelos. Bueno. Tuveron precisamente esta semana de cumpleanos, que me soltou a mí nas redes que estaban estes días. O día 7, creo. Efectivamente, o 7 de febreiro estiveron de aniversario os irmáns Varela, así que parabéns para eles, que sigan correndo como levan feito estes anos pola Madalena e polos campos adiante. 2-2 no marcador. Imos para a terceira rolda de preguntas. Esta para os Cariño. Que mítico estadio de Vilalba ten o mesmo nome ca unha multinacional catalá líder en porcelana sanitaria? Dalle. Sí, señor, o mítico Estadio Roca. Sí. Sí, que non. Tamén podía ser como a película, pero pégalle mellor o da loza. Que sea un bon estadio para ter un apretón. Eu teño un amigo que conocéis a maioría que sempre dice que foi a Cabo Roca en todos os campos que xogou. Non vou dicir que é, pero conocémoslo todos. Que o diga explicar. Seguro que xa estuvo de invitado, ou? Aquí non tú. Ah, bueno. Creo que non. Engañado. Non, tú xa sei por onde ibas, pero non foi ese. É veciño del. Que nos vexa, que nos mande un saúdo se quere ese gran amigo e que nos dé por conformidade esa anécdota. Acerto para os Cariño, imos agora para a quenda de Nuria. E a pregunta di así. Que saibamos, nunca veu Antonio Molina cantar un dos seus temas máis coñecidos. Pero como se chama o campo da Ponte Nova? Dalle. Pois sí que o sabía. A pista está, falamos de que Antonio Molina non veu ali, que saibamos, cantar un dos seus temas máis coñecidos, e preguntamos como se chama o campo da Ponte Nova. Pois non sei. Non o sei. Pero vou inventar, que sei. Intenta algo, Nuria. Antonio, que sei, eu ia dicir mi carro, pero... Non sei. Non teño nin idea. Sí que me sona de Ponte Nova, pero non sei. Non sei que inventar. É o campo da Mina. A mina, é verdade, sí. Claro, ten relación ca mítica canción de Soy Minero de Antonio Molina. Sí, Minero, claro, Minero. El tiña máis apego a Serra Morena, pero bueno. Xa pode ter actuado na Serra Morena é o que lle mete na canción, pero bueno, podía lle coller Ponte Nova na canción perfectamente. Xa meteu algún gol plenario venceu na mina? No, eu son máis de cobertizo, eu de fútbol sala, o campo, eu de invernadero. Tu eras máis de estar no bar, como a mí. Sí. No bar da mina, sí.
Pois era a mina, Nuria, ese campo que buscábamos, neste caso, campo do Sporting Pontenova. Continuamos, de momento, 3-2 no marcador, favorable a Óscar, e vos pola cuarta rolda de preguntas. Aínda hai dúas preguntas en xogo. Para Óscariño, en que equipo da primeira división xoga a futbolista de Outeiro Lucía Pardo? Dalla. Os vou decir... Non teño nin idea. Vou decir no Madrid. Temos que ir aquí un pouco ao bar. Tes que especificar, Óscariño, porque hai varios equipos na primeira división que levan ese nome en común. No, no Real Madrid non, no outro. No Madrid Club de Fútbol, o Madrid... Madrid Club de Fútbol, non sei. Madrid RCF ou algo, RCF. A ver, dinos un, Óscariño. Tens que dicir un. No Madrid Club de Fútbol. Non no Real Madrid, no outro. Vamos a dar por correcto, Óscariño. As explicacións que nos deche, vese que sabes cal é o club. En base tamén a outros episodios de sesión plenario que se poden ver na nosa canle de YouTube, que xa nos ten pasado así estas cousas de estar case moi preto de saber a resposta, ainda que non se afinara completamente, e como estamos tamén na primeira rolda, en base a eses casos, pois damos esta resposta como correcta para Óscariño e seguimos nesta cuarta rolda de preguntas. E, curiosamente, pois, seguimos falando de Lucía e do Madrid CFF. Pregunta para Nuria. En que ano fichou Lucía Pardo no Madrid Club de Fútbol Feminino? Dalle. Pois, o ano pasado, non? 2000... En que mes está, non? 2022. Eu creo que foi ano pasado. Foi a 12, que non sei. Tens que decidirte por un, Nuria, ten en conta que estamos xa... 2023, 2020. Estamos xa en 2023, como ben dicías ti, en 2023. En que ano fichou Lucía Pardo no Madrid Club de Fútbol Feminino? A mellor xogadora de Lugo de todos os tempos. Donde, Nuria? En que ano? É que estou dubitativa, 2021, veña, va, 2021. Sí, é correcto. Estaba xogando unha mala pasada estar a comezos do 23, eu creo. Sí. É o 2021, si. É a súa segunda temporada ali, que ela primeiro fichou polo filial, pero xa está consolidada no primeiro equipo. Sí. Pois aí está. Nuria, ti como xogadora coincides en que Lucía Pardo é a mellor xogadora lucense da historia? Das que me enfrentei, sí, con diferencia. Bueno, no, eu tamén poño a Verónica Boquete, a verdad. Bueno, pero o lucense non é Verónica. Vale, sí, é verdad, sí. Pois sí. É galega, con neste diferencia. caso falábamos de lucense. Eu sí, con diferencia. Das que me enfrentei, sí. Pois aí está, Lucía Pardo, rendida a moi bo nivel nesa primeira división a futbolista do Outeiro, protagonista desta cuarta rolda de preguntas. Imos para a quinta rolda e non está nada decidido. 4 acertos Óscar e 3 ten Nuria, que aínda pode empatar. A pregunta agora vai para Óscar. A miña era vale. Óscar, como se chama o futbolista do Xove Lago que se apelida Pérez Río? Michael. Xa correcto. Sí, señor, Michael. Que leva ni máis ni menos que 9 temporadas aí no Xove, Aí es nada. Xa pode ir parando. O more que redondee, polo menos. Tamén ten razón. Tenen que xogar os da casa, sempre. Pois resposta correcta para Óscariño, que alcanza os 5 acertos, é o gañador desta sesión plenario, pero por deferencia, sempre, en todas as sesións, facemos as preguntas completas. Así que vai para ti esta, Nuria. Como se chama o futbolista do Taboada
que se apelida Pollán Lamela. Dalle. Diego, ese era. Pois sí, correcto tamén. Que este o outro o está facendo ben, levando 9 temporadas no Xove. Este con 20 xa non está mal, Non. 20ª temporada no equipo do Sevilla, ni máis ni menos tamén. Pouco lle queda que cotizar, Pouco lle queda que cotizar. Uf. Xa será presidente. O futbolista de Piñeira e tamén Michael, protagonista desta última ronda de preguntas en sesión plenario. Chegamos ao final dela coa victoria de Oscariño 5-4 con respecto a Nuria Louzao. Nuria, dámosche as grazas por participar, polo teu bo humor e tamén polo teu ánimo de participar connosco. Mil grazas e moita sorte polo que queda de temporada aí no Antas. Gracias, venga. Moita sorte, moita sorte. É moi ben participado, porque Gracias, chao. vai reñida a cousa co 5-4. E Oscariño, parabéns por esa victoria e vémonos nos oitavos de final. Nos vales, como dice o meu amigo Fernando. Venga, un abrazo, tío. Gracias. Abrazo. Chao. E a todos vós, vémonos na próxima sesión plenario, que serán as 2 de repesca que temos pendentes. E logo xa entramos dereitos aos oitavos de final. Grazas por seguirnos. Sempre Fútbol en Lugo. Ata a próxima.